Xa están vendo a noite que vai ser longa, moi longa na Coruña. O Deportivismo festexa o regreso do seu equipo a Primeira División 8 anos despois. A troula comezou nada máis rematar o partido, tanto na cidade como en Valladolid. Os xogadores comezaron a celebrar cos afeccionados presentes no estadio e teñen previsto volver mañá á Coruña. Que tal, saúdos, boas noites e moi pendentes de todo o que acontece. Imos estar aquí na Galega, neste telexornal e o remate de novo co especial do En Xogo. Facemos repaso en directo polos principais puntos de interese. Comezamos en Riazor, onde Xosé Antón Fraga, o delirio é total. Hola, que tal? Moi boas tardes, case noites, pero aquí a noite vai enlazar prácticamente co día, coa festa que está montada. Fíxense, o que hai aquí en Riazor, nas inmediacións, nos arredores do estadio nesta fanzón, que ao longo de todo o día acolleu a milleiros de afeccionados e agora xa se desbordou completamente a ledicia despois da vitoria do Deportivo por 2-0 no campo do Real Valladolid. 8 anos despois, o Depor é novo equipo de Primeira División e a afección ten motivo abondo para celebrar non só aquí en Riazor, senón tamén nos Catro Camiños, onde está o noso compañeiro Cristian Romero. Efectivamente, compañeiro, ambientazo completo tanto en Riazor como en Valladolid, como aquí en Catro Camiños. Xa vedes, a imaxe é completamente impresionante, hai berros por todo o mundo. O Depor é de primeira 8 anos despois, así que nada, nos seguiremos por aquí gozando e disfrutando do ambiente ata a última hora da noite seguramente, porque 8 anos despois o Depor é de primeira. Moitas grazas, Cristian, que tamén a Xosé Antón Fraga. Xa vían que o balbordo é tremendo e tamén temos que ir ata Valladolid, porque ali os sereiros desplazados están celebrando cos xogadores que son equipo de primeira. Patricia Rodríguez. Que tal, David? Así é, despois de 8 anos o Deportivo volve a ser de primeira. Aquí no novo José Zorrilla estáse celebrando polo alto. Dentro dos vestiarios os xogadores, todo o equipo festexando, xa estiveron facendo tamén no campo. Lembren que o equipo marchará hoxe pero con tranquilidade. Anunciaba agora mesmo o director xeral Máximo Benassi que a celebración vai se facer seguramente a semana que ven ou ao longo desta semana, non hoxe. O equipo se marchará tranquilamente cara a Coruña, de volta a Coruña. A celebración hoxe fixose aquí cos milleiros de afeccionados que había finalmente no novo José Zorrilla, moitos máis dos que estaba estimado. De feito que nas bancadas aparecían afeccionados deportivistas por todas elas, para celebrar esa vitoria e ese regreso do Deportivo a Primeira División. E festa tamén houbo na Guarda, porque o seu equipo, Mecalia Atlético Guardés, acaba de gañar a European Cup tras superar o Milahovce eslovaco tamén no partido de volta. A Sangriña gozou co gran encontro das súas xogadoras que entran na historia do balonmán galego ao cadar o primeiro título europeo, tanto na categoría feminina como na masculina, como para non festexalo. E imos agora con máis asuntos. Outro dos focos da actualidade está na política, na imputación de Zapatero. É a primeira vez na historia que se investiga por corrupción o que foi presidente do Goberno de España. A Televisión de Galicia tivo acceso aos informes da UDEF. Sitúan a Zapatero e as súas fillas na cúspide da rede de influencia organizada para que a aeroliña venezolana Plus Ultra conseguise axuda pública de 53 millóns de euros. Hai centos de conversas, mensaxes, fotografías, falase de facturas ficticias, paraísos fiscais en Dubai e ata un intento de influir nunha fiscal que investigaba o rescate, tamén da cancelación dunha hipoteca de medio billón de euros na man ou da súa implicación na venda a China de petróleo venezolano. O informe indica que Zapatero e as súas fillas terían gañado con esta trama 4 millóns de euros en 5 anos. As reaccións a este último informe non se fixeron agardar, mentres o Partido Popular asegura que Sánchez e o seu Consello de Ministros están baixo sospeita. Nas filas socialistas exixen respecto á presunción de inocencia de Zapatero. Nosotros seguimos diciendo lo que dijimos el primer día, que la justicia ejerza su papel, que investigue, que ponga pruebas encima de la mesa, porque en democracia hay una cuestión que es fundamental, que es la presunción de inocencia. Se tiene que demostrar la culpabilidad, no la inocencia, y por eso los socialistas, igual que el primer día, seguimos defendiendo al presidente Zapatero. Todo el Consejo de Ministros del Gobierno de España hoy está bajo sospecha. Zapatero no habría podido delinquir
si las decisiones que se adoptaban en el Consejo de Ministros que presidía Pedro Sánchez. Zapatero se compró una casa y la realidad es que ha sido capaz de liquidar en 11 meses una hipoteca de 500.000 euros. Hombre, enhorabuena. O presidente do PNV tamén avisa a Sánchez, di Aitor Esteban, que o de Zapatero é o 9º caso aberto de corrupción pros socialistas e que así non sería responsable continuar a legislatura. Panorama que ciertamente hace muy difícil que Sánchez pueda culminar la legislatura. Más bien, diría que sería irresponsable seguir más allá de 2026 sin rumbo, sin presupuestos, sin una mayoría estable y con una agenda descontrolada y judicializada. Pola súa banda, a secretaria xeral do PP galego, Paula Prado, arroupou hoxe en Moraña a Sito Gómez na presentación da súa candidatura para revalidar a alcaldía. O escenario escollido foi un xantar na Carballeira de Santa Xusta, un acto no que Prado cargou contra o PSOE, criticando as reaccións dos socialistas tras a imputación de Zapatero. Imputado por cousas moi graves, imputado por blanqueo de capitais, imputado por malversación, imputado por tráfico de influencias. E que facía o Partido Socialista e os seus socios de goberno? Pois defendelo, defender a Zapatero e criticar os xuíces que o están investigando. Milleiros de persoas manifestáronse hoxe en Madrid para reclamar o acceso a unha vivenda digna. Exixen medidas urxentes ante unha crise, din, sen precedentes. Entre as principais demandas, a volta aos contratos de alugueiro indefinido, unha baixada do prezo dos alugueiros e que ningunha familia teña que destinar máis do 30% dos seus ingresos para acceder a unha vivenda. E luz verde para completar a autovía AG22 entre Lugo e Sarria. A Xunta acaba de adxudicar por case 40 millóns de euros o último treito que executará a empresa Copasa. Os traballos neste tramo de 13 km e medio, que vai dende Nadela ata Pobra de San Xiao, arrancarán este mesmo ano. Isto axudará a mellorar a seguridade dunha vía que soporta un tráfico diario de 8.000 vehículos. E atención e precaución, se teñen previsto circular pola A6 entre Galicia e o Bierzo. O Ministerio de Transportes cortará dende mañá e ata o martes un tramo da autovía no porto de Pedrafita por obras de mellora nos túneles. A restricción afectará a calzada en sentido Madrid e o tráfico será desviado pola Nacional Sexta. Os traballos forman parte dun plan de modernización valorado en case 25 millóns de euros para reforzar a seguridade nesta conexión clave entre Galicia e a Meseta. E Galicia amplía mañá a vacinación fronte ao virus do papiloma humano. Os varóns de ata 25 anos. A Xunta estende así a inmunización a todos os mozos nados dende 2001 contra a infección de transmisión sexual máis común. A vacina pasa a administrarse cunha soa dose e poderase solicitar cita a través do Sergas móvil ou no centro de saúde. O obxectivo é aumentar a protección e reducir a circulación do virus na poboación galega, que pode estar relacionado con distintos tipos de cancro. E en Vigo, primeiro día de folga indefinida do Servizo de Recollida de Lixo e Limpeza Viaria. Despois de que as negociacións entre a concesionaria e o Comité de Empresa remataran sen acordo, a folga indefinida foi votada por unanimidade ante 300 traballadores unha vez rotas as negociacións para renovar un convenio colectivo que caducou o pasado 31 de decembro. Reivindican a xubilación parcial aos 60 anos, xa que o 80% dos 600 empregados fan traballos físicos. Dende o comité, presidido pola CIGA, sosteñen que os traballadores reclaman darlle máis traballo aos que fan unha xornada parcial e unha suba salarial, revisada segundo o IPC. Os servizos mínimos son os que pactamos entre a empresa e os traballadores. A responsabilidade de que se recolla ou non o lixo é que a empresa chega a un acordo con un acordo satisfactorio, o lixo que se acumule é a responsabilidade dela. Un terceiro actor que é o titular da concesionaria, o Concello de Vigo, esperemos que tamén inste a empresa a que se sente a negociar dentro dos términos razonables que sempre negociamos aos traballadores e a empresa, dado que son unhas datas sensibles para eles a nivel imaxe da cidade. No plano internacional, Rusia lanzou este domingo un ataque masivo sobre Ucraína, fixo con máis de 600 drons e preto de 100 mísiles, entre eles o hipersónico Oreshnik. O ataque deixou polo menos 4 mortos e case un cento de feridos en Kiev. Tamén se produciron numerosos danos materiais en distintos puntos da capital. Zelensky visitou os lugares afectados e asegurou que entre os feridos hai varios nenos. Ucraína notificou varias sondadas de explosións.
E a Alemanha rescata os seus búnkeres para unha guerra que xa considera posible ante a ameaza rusa. Quere preparar a poboación e activa un plan de protección civil que inclúe a readaptación de refuxios soterrados e a compra de vehículos especiais. E semella que os Estados Unidos e Irán avanzan nas negociacións para poñer fin á guerra e facilitar a navegación no Estreito de Hormuz. É unha situación que Europa celebrou, mentres Pakistán, que exerce de mediador, espera albergar moi pronto outra rolda de conversas entre as partes. Mentres, as autoridades iranianas evitaron pronunciarse de maneira oficial sobre o posible acordo de paz. Dende Washington séguese falando de avances e dun posible e inminente anuncio dun pacto. Ben, de volta a Galicia, a Policía Nacional investiga unha liorta cun menor ferido. Ocorreu en Vilagarcía esta madrugada durante a celebración da Santa Rita. Andrea Otero ten máis datos. Tamén de Zurbriggen, Carlas Marco. Multitudinaria que tivo lugar nun local de ocio nocturno na zona do Peirao de Vilagarcía contra as 6 da mañá, unha lea que rematou cun home detido. O agredido que rematou ferido de gravidade é veciño deste concello e tamén menor de idade. E dous veciños de Rois foron detidos pola Garda Civil nunha operación contra o tráfico de drogas. No rexistro dunha vivenda, os axentes interviron 227 doses de heroína e 4.000 de marihuana, ademais de 2 pistolas e municións. Os detidos dedicábanse supostamente á venda ambulante de estupefacientes. Hoxe a comunidade volve a estar en alerta por raios e trebóns. Na provincia de Lugo mesmo se suspenderon as actividades deportivas, aínda que o que máis se notou, Xoel Rodríguez, foi a calor, non? Sí, porque aquí, de todos xeitos, David, continúa activo ese aviso de nivel laranxa, un aviso que continúa ademais activo ata esta próxima medianoite. O certo que as tormentas non fixeron acto de presenza no interior da provincia de Lugo, pero nos últimos minutos sí que comezaron a aparecer esas nubes e a caer algunhas pingas, un aviso do que podría producirse durante as próximas horas. A que si estivo presente, como dicías, foron as elevadas temperaturas, 24 graus desta hora, unha calor que estivo presente en toda a comunidade e nas Rías Baixas, precisamente hoxe, puderon gozar dunha xornada de praia. A imaxe foi idéntica nas praias de Vigo, 47 reais contando os das CIES. Salvaxes ou urbanas, como esta de Samil, con 1.500 metros de longitude, este domingo comezaron a vislumbrar o que ven en menos dun mes, o verán. Despois dun sábado con máis nubes que claros, hoxe por fin impúxose un dos pasotempos favoritos nesta cidade, pasar da mañá á noite o sol, volta e volta absorbendo a vitamina D. O doce prazer de non facer nada na véspera dun luns. As boas novas aquí nas Rías Baixas é que o sol radiante e as temperaturas roldando os 30 graus vanse manter como mínimo ata o xoves. Grazas, Raquel e Xoel. E con este panorama imos ver como se presenta a situación nos vindeiros días. Xesús Peleteiro. Que tal, como estades? Na Coruña vai ser difícil dormir durante esta noite, xa non só pola festa, que tamén, sino tamén por esas temperaturas altas, esas noites tropicais que desta volta van chegar ata Coruña, Ortegal e Ferrolterra. Ali pasaremos esta noite seguramente os 20 graus. A situación vai se estabilizar de cara ao martes. Nesa xornada xa non teremos prácticamente nada de precipitación e teremos os ceos pois bastante abertos. De cara ao mércores podería caer algunha chuvisca tímida, intermitente, seguramente pola tarde no centro do país, e de cara aos vindeiros días, pois este é o resumo rápido. De cara á xornada de mañá, unha xornada moi semellante a de onte, temperaturas moi altas, sarabiadas e trebóns pola tarde, con aviso amarelo. De cara ao martes, situación algo máis estable, baixan un pouco as temperaturas, e o mércores, ollo, 35 graus, así que repetiremos moita calor, con algunha chuvisca intermitente pola tarde. Pois calor, chova ou vente, na Coruña hoxe hai unha festaza que vai durar horas e horas. E imos contalo nesta casa cun especial en xogo. Gus.